pensa un pouco. Marcial, non hai que intentar ser quen non se é. Somos como somos, O que natura non dá, Salamanca non presta. Así que está, aquí tranquilidad. Ainda para máis cachondeo, non? O que mide 2 metros 13 eres ti. Vestes, por facerte tal, agora vas de bastón. Estábamos falando de programación, superprogramación especial da Televisión de Galicia, que arranca hoxe xa, porque son esas 72 horas de programación. Pero antes de falar deso, imosche pedir unha cousa. A ver. Porque ti sabes que este programa, ou en compañía de Loli... Espera un momento, ti ves ben? Igual desde aí ves mellor que a nós. No, vexo. Alberto, por favor, compañeros de iluminación, podemos encender as luces? Porque o público non ve nada, eh? Ai, mira que maravilla. Ti brillas aí xa ti misma, o sea, isto é o que vai pasar. Pero será posible. De repente chegas ti e quitasme a luz toda. Cando chegas ti, quitasme a luz en todas partes. Claro, sí. Decíache eu, de seguido imos falar desa programación especial, pero ti sabes que en este programa tratamos de que a xente non estea só, de atoparlle esa compañía a esas persoas que eles queiran, non? E ti deso entendes moito, sobre todo de edadismo. Sí, claro, Cales crees que son esas principales tabús que hai que romper? A ver, en primer lugar, pregunto, atención, pregunta, ti canos tes, aproximadamente? Un menos que a ti. Sí, 65. Xustos. Qué buena rima. A ver, non marches por onde por onde non debes. Ti que tes 66. Cando empezaste, ti sabes cando empeza un a ser senior? No, está respondendo. Aquí preguntamos. No, hoxe non. Ti sabes cando empezas a ser senior? Cando? Esa era a pregunta nosa. A túa idade con 66, cando empezas a notar que xa te chaman senior? No, empezas a ser senior con 45 anos. Non pode ser. Sí. Non pode ser. Por que dices eso, Fernando? Por que dices eso? Porque xa eres senior con 45 anos. Pero eso será para xogar a ao partir dos baloncesto. 45 anos xa tes problemas. Tes problemas de todo tipo. Xa tes problemas sobre todo, problemas laborales. A maior índice de xente que está en paro é xente que é senior. Pero a esas idades de verdade que me parece casi además, un insulto. Son parados de larga duración. Hai problemas verdadeiramente. Pero simplemente pola idade, nada máis. Nada máis que por idade. Ainda que estean en plena forma e teñan... Ti estás en plena forma? Eu estou como nunca. Eu estou como nunca. Eu estou para comerme, o sea, de verdade. Fernando, pero estarás con nos en que hai que romper estereotipos dunha vez. Claro que hai que rompelos. Hai que rompelos, porque además estamos... Hai que rompelos por dous tipos. Uno, a sociedade cara a xente maior, e a xente maior tamén para cara a sí mismo. Ti tes que empezar a programar cando ti vas a ser senior. Pero entón, mira... Pero además, hai outra cousa. Ti hasta os 45 anos, por que edades pasaches? Por que etapas? 45, home, 44, 43, 42, No, pero pasaste sendo un bebé, sendo un rapaz, sendo un adolescente, sendo un... As etapas da vida. As etapas da vida. A partir dos 65, que eres? Eu que sei. Ainda non tive tempo de pensar nisso. Bello. Bello con 65 anos, en serio? Bello. Eres bello, a partir de 65 eres bello. E non hai etapas. Eres bello, eres lo mismo con 65 que con... Non estou de acordo. Non estás de acordo, pero a sociedade é o que di. A sociedade é o que di. A ver, defíneme, un home de 70 anos, como lle chamarías? De 70 anos? Sí. Un home con experiencia. Romai. E onde está programado aquí neste programa, Fernando, sabes o que facemos, non? Sí, por eso, no, sí. Loitamos contra a soidade. Sí. E a min gostaríame saber cal é a túa opinión sobre que os nosos convidados e convidadas, persoas de 70, 80, 90 anos, veñan aquí a tentar de sair da soidade. Ti como ves? A buscar unha compañía. Eu creo que está ben, porque ti tes... A ver, o equilibrio normalmente está en 3 patas, non? E ti, cando eres maior, tes que ter un equilibrio. Distinto a cando eres rapaz, distinto a cando eres adulto. Entón, esas 3 patas que poden ser? Unha, a económica. Tes que estar ben daqui, porque se non estás ben, mal rollo. Outra, a saúde.
Se falta a saúde... Se falta a saúde... Alaban as outras dúas. Alaban as outras dúas, sí. E outra terceira é a emocional. O que tes que ter xente a teu alrededor, xente que aporte, xente que faga, e tes que coidar esas tres patas, e tes que coidalas non só cando che ven mal dadas, sino que iso sabes de resúmese logo antes. que o ves moi ben que xente de 70 anos para arriba veña aquí a sair da súa idade. Dixen ben. Ben? Ben, a que dixen ben? Romai, escoita, xa que falas de xente. Dixen ben. Xa que Paréceme ben. Paréceme ben. Romai, quedou claro, quedou claro. Mira, escoita, xa que falas de xente, non crees que todos deberíamos de poñer como sociedade da nosa parte para rematar con eses tabús da xente considerada terceira idade? Sí, claro. Que deberíamos de poñer da nosa parte cada un de nós? E intentar entender. Entender a xente. A xente, claro. E falar con eles, e non son un trasto bello que tes en unha esquina, senón que ten moito que aportar e moito que decir na sociedade. A ver, hai falta de mano de obra? Sí. Sí. En moitos sectores, sí. En moitos sectores, sí. Por que se hai falta de man de obra, hai precariedade laboral para xente maior? Es decir, hai moito parado de larga duración. Non se pode aproveitar esa xente... Que estás dicindo? Que as persoas de 70, 80 anos deberían o mellor... Se queren facer algo porque non o poden facer. Darlles oportunidades para que... Claro. Oportunidades... Por que tes que aos 65 deixar todo? Estás falando de oportunidades para que poidan seguir vivindo e non estar sós. Claro. Non, e non só vivindo, sino ao millor facendo o que lles gusta, o que queren facer. E ademais é que parece un contrasentido, non? Porque neses sectores nos que escasea a man de obra, como se poden permitir o luxo de deixar de lado a experiencia de tantas persoas que están perfectamente para traballar? Claro. E demais que queren moitos. Hai moitos que din non. Eu he estado toda a miña vida E están no seu dando, e quero descansar, perfecto. Está no seu dereito. Pero di, eu quero... Mira, outro día chegoume que estou montando unha asociación porque somos funcionarios, tal, e queremos seguir aportando. O millor non como antes, pero podemos seguir aportando, facendo suplencias, facendo cousas, tal. Non podemos. E además, cando hai... Mira, vouche poñer como exemplo, vale? Porque ti acabas de decilo, tes 66 anos. Cando deixaches o baloncesto, tivestes que reinventarte. Claro. Eso forma parte deste proceso. Claro, é que ti tes que reinventarte, tes que facer unha nova realidade que é a que tes que ter. Que consello lle darías a xente que, como a ti, deportista, ou sin ser deportista, que se ten que xubilar obrigatoriamente antes de tempo? Como se reinventa un? Como continúa un coa súa vida? Pois intentando aportar á sociedade, intentando facer cousas por os demais, intentando buscar, intentando borrar o anterior. Porque tampouco me vale o de... Non, eu teño 55 anos, pero fun director xeral de non sei que, de unha tal, quero seguir sendo... Non, ao mellor tens que empezar en outra cousa. E a xente dirá, por que lle fan estas preguntas a Romai? Porque Romai teño que lelo porque isto é larguísimo, Romai, é presidente do Comité de Expertos de Turismo, Cultura e Deporte de 65 e máis. En que consiste este comité? A ver, 65 e máis é un oxímoron deste que é unha revista digital para xente maior. E podes decir, digital para xente maior, se os maiores non... Sí, maiores entran. Hai moitos maiores que sí están. Hai moito maior que entra e que están, que ve cousas en esa revista e intenta aprender do que fan. Hai xente maior que sabe máis de tecnoloxía que a mí, por exemplo, que van a clases. E que fan, entonces, nesa revista? Entonces, en esa revista hai información, hai solución de problemas, hai ocio, hai de todo. Todo o que necesita a xente maior está en esa revista. O director era Fernando Ónega, desgraciadamente xa non está con nós, pero a revista sigue pa diante, seguimos facendo cousas, e tamén a mí tócame o deporte, porque... Como chegastes aí?
a 65 e máis. Como chamou Romai aí? Porque vías... Non sei. No, como cheguei? Primeiro porque ten 65 e máis. No, porque igual porque vías que había unha necesidade. Ti que eres un exemplo de que é a reinvención e fixeches cousas e levas... Claro, porque miña primeira xubilación foi con 36 anos. E a partir de aí foi facendo cousas, e cousas que empezaron ben, e cousas que non foron tan ben, e sempre intentando facer cousas novas e cousas que tes que facer para poder vivir e para poder estar. Eu que digo, Loli, é que para seguir activo teño que deixar de mirar para arriba, porque a mí xa me dou un pescozo. Eu creo que para seguir activo tens que empezar a facer exercicio. Un momentiño. Porque douche o pescozo cando bailas... Un momentiño, fala con este, que che pillame. Que queres, que se encomende a algo? Sí. Sabes o tema que non sacamos? Un tema que moitas veces laretamos. Temos a veces unha mesa de café onde ven xente maior a laretar con nós. Sacamos o tema do sexo, por exemplo. Por que ten que ser outro tabú? O sexo a partir dos 70, 80, 90? Non, Romai? A ti que che parece ese tema? Para min era tabú hasta con 22, pero non, o tema que non. Sí, pero por que ten que ser non? Non é tabú, o tema, por que vai a ser tabú? Non hai nada que é imposible para unha persoa. O sea, a ti, da igual a edade que Para ti non é un teñas. tema tabú? Non. Non, pero en cambio era con 22. Non o entendo. Pero estarás de acordo comigo que cando dous rapaces van pola calle bicándose ou agarrados da man non pasa nada. Pero se ti máis eu ou xente maior que nós van así pola calle paseando, entre outra cosa chamaríamos por altura a atención, pero mellor se xente a partir de 70 ou 80... Escoítame, a partir de... Os tres. Que boa parella facemos. Romai, escoita, se a partir dos 70 ou 80 ves 70 ou 80 unha parella agarrada da man ou bicándose, non me dirás que hai xente que se escandaliza a día de hoxe. Non hai nada máis bonito que en un barco dun parque ver a dúas persoas dándose un bico. Para mí sí, pero hai xente que se sigue botando a cabeza. Pero unha cousa é o que nos parece a nós, que efectivamente non hai nada máis bonito, e outra cousa é o que lle parece a sociedade en xeral, que desgraciadamente, para moita xente, sigue sendo tabú. É que sabedes que pasa. Esas barreiras hai que botalas abaixo. Sabedes que pasa.